Despois de presentar a correspondente denuncia na Policía Local, na que se constata a veracidade dos feitos, o Partido Popular decidiu levar tamén ao Concello un escrito no que lle solicitaba ao Goberno local a autorización outorgada a esa persoa para o uso desa dependencia municipal, ou se as instalacións cumpren cos requisitos legais para o seu uso como a vivenda. Lo que es curioso es que el Ayuntamiento esté utilizando un inmueble municipal para dar el cobijo, entendemos que a alguien en unas circunstancias, me supongo que especiales, pero que lo que entendemos es que eso tendría que salir a hacerse unas bases de empleo de concurso, unas bases de adjudicación, donde se hiciera una selección de los criterios por los cuales la persona, las personas que sean, en el supuesto de que realmente el inmueble cumple los requisitos legales para ser vivienda o vivienda social, como queramos, se realice. Dende o Concello quixeron tamén aclarar esta situación. O alcalde confirmou de que non é a primeira vez que se dá. En anteriores ocasións xa se acolleu a outros veciños sen recursos ou que estaban pasando por dificultades. Para nós é unha cuestión que levamos con bastante discreción, porque pois son persoas que están en situación de vulnerabilidade e nunca lle demos publicidade a este tema. E pois o Partido Popular decide preocuparse públicamente por elo, pois bueno, o que creemos que estamos facendo pois é o que nos corresponde, e o que si vamos a facer pois é un regulamento de uso e en que condicións se pode usar ou non se pode usar esa vivenda de emerxencia social, pero bueno, o mínimo que exiximos neste caso foi un certificado por parte de servicios sociales conforme esa persoa non tiña ninguna posibilidade nestes momentos, non? Como se pasou outras veces, digo, hai unha persoa que tamén acollimos no seu momento e que ahora está nun centro de rehabilitación, e unha muller, por exemplo, que tamén está fora da Pobra, e como xa varias veces nos tiña pasado, pois que nesta vez quixemos darlle un impulso con remanentes orzamentarios que teníamos aí este ano, a fin de ano, e empezar a montar por fin a vivenda de emerxencia social.